Libros, libros e máis libros, por favor. Os libros trasládanos a outros mundos, os contos de sempre ou donde queiramos ir. Unha viaxe apaixoante na que podemos adentrarnos cada día na Biblioteca Pública Ánxel Casal, que este mércores celebra o Día das Bibliotecas. Unha conmemoración que inclúe visitas guiadas e distintas actividades que se alongarán varios días. A verdade é que foron tantas as actividades que quixemos enmarcar no Día da Biblioteca que estivemos que repartindo un poquinho nestes días anteriores tamén. Levamos desde principios do mes cunha mostra en infantil de Biblioteca en Igualdade para incidir un poquinho nese posicionamento nese lugar onde nos posicionamos favorecendo a igualdade de xénero, empoderamento femenino. Temos un día tamén especial, entón facemos unha visita extraordinaria para todos os usuarios que queran coñecer as instalacións e os servizos. Temos pola tarde un espectáculo con Cris de Caldas e Xavi do Campo, que de unha maneira lúdica, pero tamén pedagóxica, van a mostrarlle aos pais como chegar os libros ás crianzas, non? Que collan o amor polos libros e pola lectura. Ademais, ten unha parte máis lúdica con Xavi que os vai a ter entretidos e xogando con libros. E despois temos a entrega de lotes para os nosos superusuarios, que foron os que máis libros levaron en préstamo, máis libros, máis pelis, máis documentos en xeral durante todo o ano. Pero na Ánxel Casal é o Día das Bibliotecas todo o ano, e os datos así o corroboran. Os números desta biblioteca son maravillosos. Froito, sobre todo, do traballo da xente que están detrás do mostrador, porque eles son realmente os que lle dan pedales a esta nave para que se mova, non? Temos, pois, eso, máis de 40.000 socios nunha cidade de 100.000 habitantes, que é un dato maravilloso. Temos entre 1.000 e 1.500 visitas cada día, que ao final do ano rondan as 260.000. Unha colección que creo que ronda as 150.000 documentos, que o ano pasado se prestaron máis de 200.000 veces. O sea, son números moi moi bons para unha cidade tan pequena como Compostela. Na biblioteca seguen argallando actividades diferentes como a esta proposta. Lanzamos tamén hoxe unha convocatoria dun concurso de roteiros literarios virtuais por Compostela, no que buscamos dous obxectivos: que a xente lea sobre Compostela e que camiñe por Compostela. Terán que consultar as bases para ver como facelo, pero a idea van a salir como resultado uns vídeos en 3D polas rúas de Compostela ambientadas nos espacios nos que transcurren as novelas, que creemos que é unha cousa moi innovadora que vai a gustar moito, ademais cun premio moi atractivo, que uns vales de 300 euros que nos cedeu Micromedia, que penso que van a ser moi atractivos. Cirque du Soleil vuelve a Coruña y os invita a sumergiros en un mundo de fantasía que os maravillará. OVO, de Cirque du Soleil, patrocinador oficial Skoda, estará en el Coliseum del 21 al 30 de diciembre. Entradas a la venta en Live Nation, Ticketmaster y puntos de venta habituales. Emocionate con OVO, de Cirque du Soleil.